Eu teño un barco moi grande, de moita tonelaxe, para a licencia que teño, entendes? Eso é ilegal. Non, é legal. Ilegale. Fixeron moitos e agora coas regulacións da Unión Europea, pois claro, aí veñen os problemas. E que ten que ver a Unión Europea con... Ai, miña nai, é que teñen que ver os periódicos. Van reducir a flota, meu home. Non o sabes tampouco. Eu teño un barco que ten moita tonelaxe, non? Daquela, terei que mercar outro barco para igualar a tonelaxe que teño ou superala. Así podo mantelo, E se non? Se non vai a pique, hai que desmantelar, hai que comer o barco. Non podes telo. Xa sei os teus problemas co cazador. Véndeme un barco, Ramonazo, véndeme... Dígoche de corazón, solucionasme a vida, a mí. Vouche a solucionar de outra maneira. Por que non me vendes o cazador ti a mí? Esta é a miña oferta. Ninguén che vai facer mellor. Pero non quero vender o cazador, Ramonazo. Entón que vas facer? Sen tripulación. Sen ninguén que che venda un barco. E os mariñeiros están comigo, xa sabes por qué. Vai mercar un barco a Ramón? Non, ele o que quere mercar o cazador. Como? Comendo. E que va a facer? A oferta é moi boa, Lindiña, un ofertón, entendes? Inda por riba, pois claro, contrata a Curriolo e a lista e saímos gañando todos, claro, el é o que máis porque parvo non é. Pero mira, vai sacar tanto rendimento, Un cazador? rendemento ningún, Lindiña, acumular tonelaxe para un arrastreiro, entendes? E o que vai facer é coller o barco e desmantelalo. Desmantelalo? Claro. Bonitinha, se non desmantela el, temos que desmantelar nós, por lei, pola tonelaxe, entendes? É a chantaxe que ten. E nós, por 4 patacóns, e deixando o Curriolo e a lista na rúa, entendes? Ai, Que facemos? non sei, papi, eu disto non sei nada. Toma un de categoría. Non sabedes nada, claro. Sabe o que? Celso vendió o cazador. Que? Que vendió o qué? Mira que me dá pena pensar no cazador esperando polo metachín. Caj. Logo non te gana andar en barco. Teño. Pois vai chamar o Colitos, non é? Ambrosio máis o irmán. Ei, a primeira! Mira, a miña primeira lura, viches? Ven. Non era sen tempo, Despois dunha hora xa podía. A modo, non tens tanto a liña que ainda vas perder, non? Vou perder, estou a perder na tixola. Aí está. Che, mira ti quen foi falar. Un chosco guiando un cejo. Non era Elisardo. Será? Le ti canto levas? 8 kilos. Ordia. E cal é o segredo? Pero, veña, Elisardo, dinos como pesca las... Que non, que é un segredo familiar, iso é sagrado. Pero... Viriato só quería axudarme, pero que se lle vai facer? Non pode ser. Hala, vamos, Viriato. Pero, Carlos... Veña, home, veña. Deixa en paz a este home. El non é responsable da miña vida. Hala, marchamos. Carlos. Anda, vinde. Que dame algo de vergonza contalo. Bueno, entrade. E non vos riades, Pero veña, home, como nos imos rir do home que me vai salvar a vida? Bueno, a miña familia ten un don. Atención, O tempo empeza... xa! Onde vai o cazador? Non está amarrado onde tiña que estar o cazador? Onde vai o cazador? Papi, non sei onde sempre, mirache ben. Mirei todo por ali, mirei por baixo das pedras, non está. Papi, levaría outra persoa. Onde? Curriol, onde vai Curriol? A pescare! Non se pode pescar máis, Veña, imos pesar os caldeiros, trae. Non fai falta. Gañaches.
Chenta de lunas, hoxe, Xa sei o que buxea. Encántanme así fresquiñas e coa cantidade que hai. Case que facíamos a festa da lura, No. Ramón, toma, levas ti xas queres, que nós estamos cheos delas xa. Espera. Co que me gustan a min as luras e dallas... Deixalle que el sabe o que fai. Xa te explicará. Se vos falto eu, me cago en diablo. Que don es? A ver, contame. Algo que está na urina. Na urina? Sí, nos mexos. Lisardo mexa nas poteiras e máis na carnada. É algo terá, porque as luras entran como se a chapas o demo. Que noxo! Que? Sigues querendo cear luras? Non! Amodiña, non me rompas que non teño outro. Pois eu xa estou aburrido, Pois mira, mamín, nin a primeira. E se lle mexamos nas poteiras como fai Lisardo? Eu xo fixen. Será que o teu mexo non ten poderes, non? Home, o que mexas depende do que metes. A saber o que bebe este home. Xa, deixo. Será cousa da xenética. O don ese que di el. Que? Sei que non pican. Iso parece. Hoxe están fartas demais. Fartos estamos nós, pero de esperar. Aquí no Peirao as luras teñen de sobra. Había que buscar sitios mellores. Xa, pero onde? Outros sitios, por exemplo, na Malveira, o día do Carme ben cediño, pescanse as luras máis delicadas do ano. Non me digas. Aquí todo o mundo sabe. O que pasa é que non llo queren contar aos de fora. Mira, ves, iso é o que máis rabia me dá, O dos segredillos. E nós xa somos como de Portozás, ou non? Sodes, vai ben logo, Oi, mira, que tal se facemos mañá unha saída polo mar, E como imos? A nado? Non, a Gamela de Rosa. Ei! Vaya pucho levas!
Pois polo menos non é de pingüino. Bos días, Portosás. Feliz día do Carme a todos. Aínda é moi cedo, pero parece que vai quedar un bo día para a procesión. O mar está calmo e hai boa visibilidade. Falta fai, porque senón vai haber que baldear as cubertas dos barcos de tanto como a xente vai botar pola boca. Se sabe, non todos os estómagos teñen a mesma resistencia ao abalo do mar. A orde do día é a seguinte. Ás 11, misa. Logo, procesión para baixar a imaxen da Virxen ao porto. Subilo ao barco e, a continuación, saída da procesión marítima. E a volta da procesión, a famosísima cerimonia do naufraxio no Beirán. Home, ese non traballa... O bombo ese non traballa máis. O que che dixo eu que non se poderá, vaya, aparcar un bombo dunha orquesta diante dunha vaca, meu home. Vello desfeita. Estudiar, traballar e por riba hoxe saín da discoteca ás 5 da mañá e ás 7 de volta ao traballo. Pero mira, por que non me avisaches? Celso tiña que madrugar e xa me ocupaba eu. Ademais, a min o mar non me gusta. Lindiña, tes que vir, Xa me chega abondo a min. Ter que meter un crejo a bordo, ainda por riba non vai vir a miña muller. Meto a querida no barco, Mira, papi, a min o mar non me gusta. É meterme nun barco e pónseme o corpo do revés. É igual, Belinda, dame igual madrugar. Ademais, teño que chamar a Fito para saber que vai facer. Mira unha cousa, lindiña, estará o meu traxe, listo. Limpo e planchado no armario. E o teu? E tú pensando se ir con mandil posto ou sen el? Uau, che. Digo, cheo, un babeiro de Carmiña por diante e outro por trás, se parecías mesmo unha comanche. Ai. Que, nada? Di que se ha apagado o fura de cobertura. É que é moi cedo, seguro que despois chama a él, Está tomando demasiado en serio das prácticas. Hola, Lizardo. Xeiro. Hoxe tamén traballas? Se traballo, non vexas como dixeron a rúa estes pola noite. É certo que van facer un naufraxio no porto, que van simular. Iso é unha cousa de Abelino Lema, non sabes un pouco chamar os cartos, chamar os turistas, pero vai, é bonito de ver, son... Os que estaban ofrecidos, pois fan que naufragan nunha jamela, non é nada en cara a bicho do carro, é cousa, o chope está ben, pero dixo unha cousa, a nosa señoriña fogou moito máis do que salvouse, ó. Abelino Lema, ese que naufragou tantas veces. 3 ou 4, Que, lindiño, che. 3 ou 4 2 veces. Que tamén dixo unha cousa, hai que ter xoguetes abundos ou moita necesidade do noso señor para volver a embarcar, que non me quería ver eu. Non me quería ver eu no medio da noite, aboiando no medio desa boca negra e grande que é o mar que parece que che vai enviar a ti o barco. O firmamento todo que hai por riba. Papi, onde está ese home? Valente como un león que coñecín. Como un león, lindiña, valente como a dous leóns. Que teño os xoguetes de 2 leóns, meter un crejo a bordo. Onde se viu? Acordarás, tío, bella. Acordarás. Pásame para dentro, quedas o cargo. Voume cambiar, xa verás que traes. Dende o do neno da poza non volveu ao mar. Colleulle medo a auga. Pero é un segredo. Un segredo deses que sabe todo o mundo, non? Sabíalo. Ata o saben en Cornello. O despacho do alcalde? Por aí arriba, a primeira porta. Que non tropezar, Hola, Lizardo. Hola. Está miña nai? Sí, xa ves, pásalle como a min. Ten que traballar diarios e festivos en distinción, Viriato está con ela, non? Pois non. Pois que raro. Hoxe debiu de madrugar moito porque na casa non estaba. Home, pois sí que é raro.
Co que lle gusta el dormir. Hola, mamá. Hola, cariño. Hoxe tamén tens que traballar. Non, hoxe non. Hoxe só vin imprimir os contratos dos músicos, pero xa marcho. Que? Querías algo? Nada, que teño o móvil sen cartos e faceme falta recargar. Ai, telo móvil sen cartos, Moi ben. Pois chamas a Viriato e dixe que cho recarga, tamén cho comprou. Xa, pero que non estaba. Non estaba porque hoxe pola mañán ergueuse antes que a min. Seguro que está no porto vendo os barcos como se adornan, é iso. Claro. Digo eu. Estará por aí. María, Ei. eu marcho. Pechas ti? Vale, sí. Mira, te viches a Viriato? Non. Non? Ah, Carlos díxome onte algo de ir pescar na gamela de Rosa. Ao mellor van xuntos. Ai, ao mellor sí. Pero irían con Rosa, non? Supoño, porque eles non distinguen a prueba da popa. Señoras, eu marcho. Ata logo. Vale, Lisardo, pasa moi ben. E hoxe a comer lures, outra vez. Que remedio? Ata que perda a manía, hai que aguantar. Limpas e recargas. Ah, recargasmo. Xa sabía eu que non me saía gratis o pinche de cociña. Tremenda. Veña, imos. ¡Carlos! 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 ¿Pero dónde se metió usted? Venga, por arriba le voy a bici. ¿Qué? Nada. Non entendo, Estamos no sitio que dixo Melgacho, o sol xa saiu, hai un bo anaco, e non apañamos nin a primeira lura. Se lle dixéramos a Lisardo que nos mexara nas poteiras, se está, non tiñamos dúbida. Por aquí non se ve ningún, Pero como vas ver, se están no fondo? Sí. Pois se Melgacho dixo que estaban aquí, teñen que estar aquí. Que cadra estaba de carallada. Que é Melgacho? Ti crees? Aquí en Portozás son moi aficionados a ese tipo de bromas, Mira senón o que lle fixeron a Anselmo, que o deixaron nun penedo no medio do mar. Veña, ímonos mover un pouquiño. Sí, non? Sí, un pouco máis para lá. Que faz aínda así? Así como? Sen vestir. Pitus, é festivo. É moi cedo. Onde queres que vaya con tanta presa? Pasear, ver o ambiente, buscar un barco para a procesión. Ya non chegará o tempo. Ademais, eu non creo que vaya á procesión. Ai, Isabela, é o día do Carme. Xa, pero eu nunca tive moita fe. Que é que ten que ver a religión con eso? É un día de festa. Mira, se queres que che diga a verdade... Ti xa sabes que eu perdín xente no mar, Xa o sei, iso nunca se esquece. Non é que lle bota a culpa a ninguén, son cousas que pasan. Pero esta historia do Carme... Cando lle toca a alguén, tócalle. E non hai milagre que o salve. Mira, a festa está para lembrar os que non están, é para celebrar cos que están. E o da Virxe é algo así como ter esperanza. Xa. Supoño que cando se corren moitos perigos é importante creer nalgo. Non sei. E mira, ti fe non terás, pero as festas gustaronche sempre ou non? Muller, sí. Pois logo, veña, vaite vestir. Ou queres quedar na casa cuidando ao gato? No. Tristán que se coide soiño, que xa é grande. Dame 5 minutos e estou lista, Toma o tempo que queiras. Hai que estar ben guapa, nunca se sabe. Pois eu prefería orcas tatexas, que cas que che diga? Mais que unha jata. Sí, muller, con moito.
Estes teñen un repertorio un pouco barolento. Pero que dis, si son os musicais? Carallo, Melgacho, que guapo estás, Pois eu, que queres que che diga? Síntome raro. Como só poño unha vez ao ano... Xa me parece a min que cheiraba algo ao alcanfor. Vou ver se os tiro un pouco. Veña, vémonos. Vai ou vai? Jesús, o que fai ali a miña bici? Deixaría a Carlos. Carlos, é lo que anda polo porto. Pero eu non me preocuparía moito pola bici, Por qué? Preocuparíame pola Jamela. Porque non está. Como que non está? Paréceme que Carlos vai de pesca. De pesca, pero... Como lle deu por ir el só? Va, muller, non creo que fora só. Seguro que foi con Viriato, que últimamente andan de compadres ás lures. Xa, pois, a ver se chegan a tempo pa procesión. Si, muller, xa irían con tempo. Si, non te fíes. Menos mal que o mar está como a un prato. Como que non ves, corazonsiño? Corazonsiño? Ramonás, ti non sabes o que é un corazonsiño. Que vaste perder a festa do car? Non estou enfadado, Ruliña. Ruliña non é. Ruliña non é, chámalle Pejatola. Para Pejatola, xa che temos a ti, carallán. Non, muller, non. Non falaba contigo. Falaba aquí co túsaro do alcalde. Vémonos mañán, lo. Un bicazo. Estou pensando en unha cousa, Ramona. Se ela é a túa rula, ti será o seu carizo, non? Ai, mira que bruto, Ti non sabes o que é un xesto romántico ou que? Que pasa, que non ven Celia? Non, ten moito traballo. Ademais, ali non é festivo. Polo menos tengo o teléfono prendido, porque eu levo todo o día chamando a Fito e sempre apagado. Mira, hai moito tempo que non vos vedes, non? Ai, pero de mañán non pasa. Ai, que Carmiña. Carmiña, prométeme unha cousa. Ti cando un home che fale con esta cara de vella de sátiro que ten Ramonás, chamasme a min, Ai, papi, pensarás que é gracioso e todo. As ganas de enamorar duran toda a vida. E eu por dentro estou como un de 18. Elo, ti idade mental estás, Que lles pasa aos 18? Envexa o que teñen, envexa. E xa que falamos de rapazada, teño que avisar a Paula que hoxe non vou dormir á casa. Non se vaya a preocupar. Escusabas avisar, Escusabas avisar que o mellor non vai dormir ela, E por qué? O dela é manjo e non fixo máis que empezar. Ramonás, empezando de acabar, levan 3-4 meses. Ti... Ai, eu soube non hai 3 días. Ai, que lle perde Sofía a túa filla. Ai, pois non quero, que iso non é cousa boa. Xa me pasou con Ladislao. Veña. Tanto rifar, e non chegamos a entendernos. Ai, o tempo que se perdiu, alá quedou. Veña, Ramonás. Laura, dígoche unha cousa, Quedas ao cargo, pero non me invites aos soldados. Ata logo, Laura. Ves, Ramón? Vou. Pasa, ovella, pasa. Ala, Loli, cóbrame aquí rápido e xa vos deixo ensayar. Veña. Todos deciden o mesmo. Un segundiño, unha urxencia... E despois paso metade da mañán do festivo aquí no súper. Xa, filla, que queres? Viriato non aguanta un día como hoxe sen azafrán natural. Ten un padal exquisito que lle vou facer. Tendesme negra. Por riba esta máquina non funciona. E o pobre Manolo jardando por min toda a mañán. Por min non vos preocupedes que eu tamén teño unha profesión. Che de imprevistos, Ala, outra vaca máis no millo. Un segundinho, Loli, que collo aquí un par de cousiñas que necesito e xa marcho. Que hai, María? Xa volvestes. De onde? Pero ti non ies con Carlos e máis con Viriato de pesca? Ah, pero Viriato tamén ia. E a que hora saíron? Non o sei. É que eu... Non che dixeron nada? Non, é que eu pensei que ian contigo. Non, comigo non. Pois tamén os dous sin idea por mar aberto, non sei eu, Oístes? Está un día estupendo, Non viste no meu parte meteorolóxico? Xa marcho. Ti, María, non te preocupes que seguro que non tardan en chegar. Loli, apuntas, non?
Seguro que querían darvos unha sorpresiña. Sí, pois empece ben o día. Vale. O meu é un momentiño, Cuidado coa Sotane que ten moito un de agardar, Collo que queire acabe pronto, que ainda vamos chegar tarde á misa. Comimos chegar tarde, muller, que está aquí o xefe. Está de chocolate. Tamén ten cada capricho de última hora que vaya. Non é capricho. É o único que me quita o mareo. A ver se teño sorte. Deixe, isto é a esmola do Claudio. Veña, imos alá, que seguro que está a igrexa a reventar. Moita devoción o día de hoxe. Pero o resto do ano, menos Semana Santa e Nadal, nadiña, 4 gatos. Encima de que ten hoxe o negocio cheo, aínda se queixa. E non será por nós, Dixo eu, que nos deixamos propina. E non se meta coa devoción que senten os mariñeiros coa Virxe do Carme, que é moita. Non creerán nos curas, pero na Virxe creen. Pois eso é idolatría. E mira que non haberá santos mariñeiros. Home, precisamente, xa sei de que vai tratar o sermón de hoxe. Non me sexa repelente, don Vicente, que cada un ten fe á súa maneira. Venga, otro rizón ahí, yo. Aquí, pero esto está todo enleado. A ver, Sale ahí. Sale ahí, que... ¡Oh! ¡Oh! Mareñas vivas de Portosas. ¡Achalada! ¡Hostia! ¡Sí! ¡Dame un calambre! ¿Qué pasa? ¡La cambra! Estira perna! ¡Se estiro! ¡Estira! ¡Se estiro! ¡Oh! ¿Qué, Lauriña? ¿Qué pasó hoy? Creo que rompeu a lavabaixeira. No. Está atascado, ten un truco eso. Mira, papi, apura que van a sacar a Virxe para a procesión, que chegamos tarde. Carmiña, dille a tua nai, como era o de Napoleón? Como lle chaman as mulleres eso de chegar un pouco tarde? Dille a tua nai. Sabes como? Chegar tarde. Mira, ti conseguiste falar con Fito? Non, aínda non. Pasan das 11:30, non creo que veña. Laura, teño unha chamada para ti. Para min? Sí, porque o teu móvil debe estar mal. Ah, sí. Fito, levo toda a mañá chamando. Onde estás? Ah, claro, sí. Sí, das prácticas, sí. Se tanto me botaras de menos, xa estabas aquí. Claro. E voucho creer, non? Seguro que estás por aí de festa cos teus colegas. Non podo ir. Sí, ti sempre falas moito, pero ao final sempre teño que estar eu soa. Lauriña, non tes por que estar sempre ti soa, Fito, pero mira que es imbécil. Acabei as prácticas, xa pode quedar aquí o resto do verán, vale? Ai, que bonito. Alcalde, que... Aquí estamos, ben. Veña, pon aí algo fresco. Veña, vou. Carpiña. Ei, Que ganas tiña de verte, Vamos agora cun dos grandes protagonistas desta xornada, Avelino Lema, alma mater dunha festa na que se lle rende homenaxe á Virxe do Carme mediante a celebración, a escenificación dun naufraxio, lembranza dos propios naufraxios que viviu Avelino nos seus anos de ruta. Avelino, fálanos deses tristes lances, deses naufraxios. Bueno, pois o primeiro naufragio que eu tuve foi no mar de Filipinas, un barco chamado Ormoc. E os tiburóns estaban como xuralo aquí nesta vila, non? Entón, pois, salimos Reno 9
E no ano 74 embarquei nun barco danés. Tiñamos unha ruta de aquí de Salónica a Montreal e, claro, houve un incendio na máquina e non pudemos facer nada para apagar o fuego. Entón o capitán xa a maleta debaixo do brazo e abandono de buque. Eu sempre pensei que os capitáns eran os últimos a marchar, pero aquele fui o primeiro. Non, eu o mar levo na sangre e creo que un ten o destino seu está proclamado. Eu creo que a Virgen do Carme dixe, ti sigue navegando, non se vai pasar nada. Bueno, seguí navegando, íbamos de Perú para Japón e se formou unha ola sísmica. Non sei cantos mortos, unha burrada de mortos entre Hawái e Perú, ali morreron cantidad. No 87 estaba nun atunero, ali nas Islas Canarias, e tamén outro incendio, ese foi na cociña. Tamén non quedou nada, ali ardió aquilo en menos de 10 minutos, ardió todo. E xa dixo má muller, bueno, jubílate dunha puta vez, porque senón vas a seguir e un día vas a morrer afogado de verdade. E andábamos mirando aí por unha boia aquí no Cabo de Laxe, e puxémonos nunha pedra que lle chaman Lombo de Veste. Veunos un golpe de mar, pum, a lavar a chalana, a rolos pola pedra abaixo, fondamos a chalana, chamamos aquí a Cruz Roja, e salía a Cruz Roja, pero salía a Cruz Roja e xa chegábamos aquí ca chalana chea de agua, todos mollados e repicados, puxemos a chalana arriba e arreglámosla, e a tarde xa volvemos a salir outra vez para o mar. A outra vez vou a decir a muller, non quero que vayas ao mar que estás jubilado, non quero que vayas ao mar que estás jubilado. E eu, a mar, ainda seguiría indo agora, o que pasa que a xunta non me deixa, que se me collen escarallan. Esos foron todos os naufragios que tuve eu. Que non se está tan mal pola rúa. Pola rúa de maravilla, pero eu ao barco non che subo. E quen vai mirar por min? Non sabes como me mareo. Pois non subas. Subo todos os anos e vou non seguir facendo. Mira unha cousa, Sabela. Non será que ti tamén te mareas? Eu? Filla, neta e bisneta de mariñeiros. Anda, muller. Hola, Rafa. Hola. Vistes a Carlos e a Arviriato? Non, pero seguro que estarán no porto, non? Sí, pero son as 2 menos cuarto. E non apareceron. Ides cara loca. Sabela non quer ir porque se marea. Que non é eso. É que eu non lle debo nada a ver se do Carme, mas ben debemela a min, eh? Ai, alabado xa Dios. Como chove don Vicente. Vai che poñer a línea. O senón me lice. Parecía que estaba dando un mitin político. Mira, don Vicente comigo xa sabe que non ten nada que facer. Pero polo menos vas ver os barcos. Que hai? Hola. Ei, e ti viches a Carlos e máis a Viriato? Non vi. Non? Non. Filla, pois hoxe non é un día para andar por aí. Sí, a verdade é que leva moito tempo fora, non? Seguro que quedaron sin gasoil e teñen que volver a remo. Ah, igual, sí. Pero non tardarán. Veña, apurade que non chegamos á procesión. Veña. Vagabundo. Mira, venga. Non durmas. Dame un brazo. Vamos, sí. Non te chega con tirarme ao mar que me queres afundir. Venga, así agarrado, non nos separamos. Non durmas, Venga, vamos para. A ver, fala comigo, Viriato. Dime, a que idade fixeste a túa primeira estafa, Os 12. Os 12? Carai, un neno prodixio, O Mozart dos ladróns. Todos empezamos esa idade. Tes frío, Viriato? Sí. Veña, non durmas. Sigue falando. A ver, como coñeciches ao Dilo? Ti non levarás un micrófono oculto, non? Un micrófono.
tira yo xa, tira. Ui, oye. Aquí hay otro. Ahí va la, podemos. Viriato, no turbas. Ei. Está ben. Está ben. Se fin, está ben. No, Viriato. Esta non é así. Veña, mova as pernas. Loita, Viriato. Pensa en María. En Rosa. Tranquila, Rosa. Mira, seguro que a procesión do barco non nos vimos chegar. Mira, e ti non poñas esa cara? Que cara, Liniña, non teño outra, che. Non che teño outra. Ainda por riba desmontaron o casador. E se falo con meu pai? Esta temporada estamos moi ben, o mellor... Nah, gracias, Pau. Como dicía outro que ten que ser, non é Rosiña. Está o mar moi calmo, non? Suso, que pasa? Mirade, De onde sacaches esto, Suso? atopou no Flor de Lis, abollando. É todo jamala? Sí. Vámonos, Curriol, vamos. Eu marcho con vos, Non. Mira, temos que avisar a María, eh? Tede cuidado! Vivas de Portosas. Que? Pero non amoles. Que pasa? Que a todo mundo lle dá por perderse hoxe no mar ou que? Que o do helicóptero? Non, o helicóptero que? Que pasa? Non, claro, é que así é que non se pode, porque así é imposible. Que pasa, Rosa? Pois que non hai ningún equipo libre, María, non hai. Pero como non vai haber ningún equipo libre? Se son os nosos homens, dixen. Dixen, pero non te preocupes, porque fui petróleo, seguro que... Pero que están en perigo, por favor, pero... Collas, veña, vamos. Estou me poñendo enferma, eh? Tranquila. É moi bo mariñeiro o teu mozo. Seguro que dan con eles. Ten razón, non vai pasar nada. Xa verás. Ese parvo de Viriato. Pero se era como un fillo para min. Papá, E non vai pasar nada. Ademais, non din que mala erva nunca morre. Bo, dinse tantas cousas. Pitusa, queres que marchemos para a casa? Eu aquí estou me poñendo mala, E na casa vas estar mellor, sen saber o que pasa. Mais un día como hoxe, a Virxe non vai permitir que pase unha traxedia. Oxalá. Se fora así, prometía ya vir xira ofrecida polo Carmen todos os anos que me quedan de vida. Pois promete, yo a ti seguro que cho compre, nunca lle pides nada.
Que, sabes algo? Ainda nada. Non hai nada que podamos facer? Rezar, Lixardo. Rezarlle a Virxe. Uns besos, Rosa. Pois non poderon ir moi longe nunha janela. Entón están... Non están. Non están. Eso nin de broma. Nin de broma, María. Ademais, hai moita xente que está mirando por eles e son homes moi fortes. Así que nin de broma, Nin de broma. Pero se non están... Oi, nenas. Sei que vos pejou Carlos as ansias de ollar para os paxaros. Ti non sabes nada, non? Muller, nada. A ver, que foi o que pasou? Carlos e máis Viriato marcharon pescar. A ver, María... A súa gemela foi a pique e non aparece. Virxe do Carme, que fixen? Que fixeches? Contelles un conto. De que? Que foron pescar por unha cousa que lles dixen. Pois eles non sabemos onde foron, pero os restos da gemela apareceron por Figueiras, pero eles non sabemos nada, e estamos que non... A gemela arrastrou na corrente. Eles non foron ali. E logo? Eles ian na Malveira. Na Malveira? Déixame eso, nena. A ver se fala con alguén. Xa verás como non tardan en dar con eles, que saben onde buscaron. Oxalá. Ai, a radio. Acabamos de virar rumbo a Fornos, cambio. Tede cuidado e avisade, avisade. Topámolo! Topámolo! Ximos correndo! Ata a terra xa! Nora, boa vida pa aquí! Ti que foi o que lle prometeches exactamente á Virxe se zafaban eses dous? Se cadra, de agora en diante vas ter compañía no barco.
Debes una jamela, ¿eh? Que me do pasei, Rosa. Qué mal, Rosa. Estoy muy orgullosa de ti. Eso que tes un brazo só, eh? Nada máis, chega-me abondo. Ben feito, fillo, si me gusta. Quitouse un peso do corazón. Ai, a min tamén. Agora, o peso, telo na conciencia. Tes que ir á procesión do Carme todos os anos. Pero eu vou por acompañarte a ti que xa sei que te mareas. Hoxe traía la cara que parecías un cirio. As cousas non sempre acaban ben, pero cando é así, hai no que celebrar, para que a vida saiba que estamos contentos con ela e nos trate ben. Poñerlle o mal tempo boa cara, e o bo tempo unha cara aínda mellor. Non podía fallarnos a Virxen do Carme, nin podían fallarnos os nosos mariñeiros de Portosás. Home, que teñen as súas cousas entre eles, pero que cando a situación o require son unha piña. Por eles, imos escuitar algo que sei que todos levamos no corazón, porque fala de nós. O himno de Portosás non é o máis bonito do mundo, pero é o noso. Que bonito é este himno, eh? Sí, pois é a verdade. Sabes como teníamos perto de bailar tanto? E me comprou un zapato dos números menos para a festa e non vou comprar con eles. Aquí con xebutín, porque el paso doble pensar que Home, don Vicente, vai chocolate. Non será de moca, como o outro. Aí non queda mendras este, senón iba se nos poñer, Se chega a ser do outro chocolate como se nos iba a poñer a don Vicente. Eu non tomo azúcar, non. Graciñas. Un pouco de sucre, que está algo forte. Cando emoción nos vai cantar, son trebón que boas mareas hai en Portosal. Nin un iceberg, nin nave espacial, nin un superpetroleiro. A cousa máis grande virá Portosás, as festas dos mariñeiros. Alo en Capetón o demo maior embarcou nun palancreiro. E un de Portosás chamoulle a atención que metis nas compañeiro. Cando a emoción nos vai cantar, son pregón que boas mareas hai en Portosás. O ano que ven voume ofrecer eu a Virxe do Carme. Ai, sí. E que lle vas pedir? Que che quito o vicio de fumar. A ver se así me deixas de queimar as sabas. Ai, muller, eu pensei que te preocupabas pola miña saúde.